E se aínda non lle pediron un agasallo a Papá Noel, saiban que un dos regalos estrela deste Nadal é a baliza V16, obrigatoria a partir do ano que ven, dentro dunha semana. Na rúa hai debate sobre a cara que un poñería se regalan unha baliza como esta. Nesta tenda de Ourense, Papá Noel mercou tantas balizas V16 que quedaron sen elas. A baliza parece ser o regalo estrella destas Navidades, Papá Noel vai cargado delas, agotámonas porque a xente viña, preguntando por elas, e, estou pendiente do que me chegue o pedido de máis balizas. Buscamos noutros establecementos, non dan feito a vender as luces de emerxencia que a partir do novo ano serán obrigatorias. Temos aquí 4 modelos, tes un par deles a 36,90 e outros dous a 39,90. Como é obligatorio, a xente o mellor por despistas e tal, entonces levarlo, quedan contentísimos. Son 40 euros que se aforran eles, entonces por eso. Envolven en papel de agasallo ata de dúas en dúas. Incluso como de regalo de amigo invisible tamén, incluso moitas veces, o que che decía, hai xente que ten hasta incluso 3 coches, 4 coches, e levan 3, 4 ou 5 as que lle cuadran, e incluso para repartir ao resto da familia. Haberá algún que ao abrir este agasallo vai levar unha desilusión, pero a maioría na rúa pensan que é un presente útil. Eu xa comprei dúas. Seguro a mi padre le vendría bastante guai para un regalo de Navidad. Pois non é mal regalo, a verdade, porque eu, por exemplo, ainda non a comprei. Unha imposición que dubido moito de que serva para algo. Espero que sí, pero... Levarías disgustos se che regala? Pois sí, totalmente. Yo estoy esperando a que me la regale, sin duda. Mal será, non? Parece que esta noite boa na maioría das árbores de Nadal vai lucir apagada unha baliza homologada pola DXT.